agardo que non se escoite alo moi mal, pero o caso é que imos ver imos facer unha pequena visita á Casa de Papel. De paso que vou pola volta, porque isto era para titularse Imos pola volta, pero non se titula así. Entón, así as cousas. Por aquí. Pois isto non é máis que outro experimento dos meus, que non se me ocorre a min outra cousa que facelo chovendo. Que é tentar transmitir co Streamlabs dende o móvil. A ver en que queda a cousa, vede que vou completamente protexido, completamente protexido de aquí da auga, e imos ver de ver, hoxe, imos ver de visitar a Casa de Papel, a de verdade, que non é a que sae na serie, e a falsa, que sae na serie. A ver en que queda a cousa. E nada, ídeme poñendo algo no chat, non sei, poñede algo, para ver que isto ofusca. Algo, precisamente, algo. Poñede así algo e xa vexo que isto funciona. Porque estou retransmitindo dende o Streamlabs para smartphone, para móvil. Non sei como irá isto. Ponme aquí, connected to chat, disconnected, connected to chat, pero non me mostra o chat por ningún lado. Aquí tampouco. Bueno, darlle a benvida tamén a toda esa peñita guapa que comezou a seguir a Canle. Os que ides entrando, que non sigades a Canle, podes llegar a seguir, a suscribir, ainda non, pero a seguir sí. A ver si non segue alguén, non? Moi boa, Recuncho Gamer, benvido. E vale, pois o caso, estaba comentando, non sei si estabas por aquí xa. Estaba comentando que estamos indo pola rúa do O'Donnell aquí en Madrid en dirección ás inmediacións do Wizzing Center donde o señor Rafael cometeu esa aberración de meter 5.000 persoas nun recinto pechado para un concerto de Nadal, e imos ver de visitar a Casa Nacional de Moneda e Timbre, que é a verdadeira. É que curiosamente, polo que estuve mirando hoxe antes de sair para esta camiñata, non é a que sae
na serie de La Casa de Papel. Entón, vou flipear a cámara para que vexades o camiño o máis estático posible. Prometo ir mellorando estas cousas, que pa iso teño equipo. Pero o malo é que un ten equipo e deixa unha casa ou queda allí na habitación. O caso é que debera ter uns cascos postos para que se escoitara de puta madre isto, e escoítase como ao cu, seguramente. Pero bueno, aí tedes o Parque do Retiro. Aí o señor Espartero, el pacificador. E nada, nesas imos. Como lle iba a chamar a isto, imos pola volta, porque realmente a min isto non me queda xusto xusto no camiño de ir a... no camiño de ir a onde resido aquí en Madrid, pero vou un pouquiño pola volta e de paso baixamos un pouquiño o bandullo, que tamén falta fai ir poñéndose en forma, non redonda. Bueno, isto é un pouco aburrido así, non? Si non vos conto nada. Pero que tampouco sei se hai alguén por aí. A ver como coido. No, dende o Streamlabs non me deixa. Dende o Streamlabs para o móvil non me deixa ver quen está conectado. Bueno, outro experimentiño máis. Imos ir facendo esta semana uns cantos experimentos para ver como ensaio erro, para ver como funciona toda esta merda. E nada, aí temos, Vedes, no, vou flipear a cámara para que vexades o tema. Vale. Parque cerrado, se está llevando a cabo labores. O sea que o Parque do Retiro está fechado, que diría miña abuela. Miña aboa, perdón, digo choeo. Miña aboa, diría, está fechado. Pues nada, benvido, Toniño, que tal? Como vai a cousa? Ninguén bo, a que te refires con ninguén bo? Meu. Aí, outro aviso. Aquí seguimos. Pero ojo, volves a estar mal. Me cago, no demo. Bueno, na casiña. Vaya, oh. Joder. Pues que vaya mala sorte tamén, eh. Bueno, biche Toniño, biche as miniaturas que lle metín as conversas contigo. Están ben, valen. Teñen o aprobado, o Toniño approved, ou cambiámolas. A ver, aquela estaba cun jato aí, un pau. Vale, perfectas, moi bien. Pois explícoche, non sei se andabas por aquí. Estamos on my way, no meu camiño para ir, vou explicar con mapa porque temos apoio analógico. Vamos a ver. Estamos aquí. Estamos aquí. E imos ir ata aquí. Vale? E despois imos ir ata
aquí. ¿Vale? Para vuestro conocimiento. Ídeme comentando por los chats lo que os parece esta merda. Si vos molan estas caminatas o no vos molan o qué queréis. Vimos ahora este Méndez Pelayo e íbamos a ir por allí. Por allí, por aquella rúa. Está chubiscando. Mira del ceo en Madrid. Está un poco fastidiado hoy, ¿eh? No está cosa pos madrileños moito, ¿eh? Aquí estamos esperando, ¿eh? Estamos agardando que se poña. Mirad, este un dos poucos carriles bicis que hay en Madrid, no centro da cidade. O resto dos carriles son carriles ciclables. Esto non se debe facer, ¿eh? Vou enfocar así para baixo. Bueno, no, xa está en verde. Digo, este un dos poucos carriles bicis que sae do centro da cidade, ¿vale? E chega este si o colledes saindo do Retiro. E ides por el ato final, chegades o... como se chama? Bueno, chegades ao estadio este do Atlético de Madrid, o Wanda Metropolitano, vale? E pasa por a carón, pasa xusto a carón do cemiterio municipal da Almudena, que... xa, é que está chovendo en media España, macho. Pero aquí mirade, hoxe daba chuvia a mazo, e mirade, vou co móvil, é tan tranquilo, tampouco é unha barbaridade. Pero bueno, ai, ai, ai. Pois isto é a rúa O'Donnell, vale? Unha rúa máis nesta cidade que é unha jatada todo isto. Mirade pa aí como respetan aquí os carriles bici, vedes? Dixo a tipa, oi, que pedazo de ir a rúa pa min soliña, que ben vou. E aí vai a cousa. Bueno, para os que vexades isto máis adiante, dicirvos, si estades aquí é porque vos mola esta historia, dicirvos que pretendo facer isto todas as semanas, vale? Cada luns, sobre esta hora, e dar unha voltiña. A semana que me cadre aquí en Madrid, a semana que me cadre na Lobeira, pois pola parcelaria da Lobeira. E tamén comentarvos que tedes a vosa disposición de Castela, non saben ser de outra maneira, si, iso é certo, non saben ser de outra maneira, pois iso, dicirvos que podes pasar pola canle de YouTube, se que non pasaste xa, e darlle aí o botón de suscribir, que a min faime mogollón de feliz e non vos costa un carallo, que non é como un subscribe de aquí do Twitch, que hai que pagar. Entón nada, seguimos no noso camiño cara preto do Wizzing Center e a ver a Casa da Moeda real, non a fake. Sei que non a pasamos xa, porque
isto de ir así camiñando é que non levo o mapa, levo solamente a transmisión. Entón, iso, aquí estamos en Mandril, achegándonos unha urbe preciosa. A vos que non podedes sair das vosas. Todo labor social, eh? Eso sí, debidamente protexido, sin facer trampas, eh? Sin facer así, debidamente protexido. E imos seguir, oi, no, no, no. Agora vai. Imos aló, saltou, no, eh? Imos a matriculiña. Arroba Guardia Civil. Ou arroba Policía Municipal, eh? Se pega un toquiño. E nada, eu penso que xa debemos de estar case chegando. Ainda que... O certo que non teño moita idea. Mirei así no mapa, a ver se non me perdo. Bueno, e que, Toniño? Na casa, pero atopaste mellor ou como é a cousa? Sí. Ao final que era, tío, o que tiñas? Bueno, pero non me contes por aquí. Non me contes tampouco se non queres, joder. Pero acertaron, xo, que tiñas? Sen resultados e sen diagnóstico. Joda. Pois que mal, tío. Vai, arrollo. Mal, mal. Penso... Seguimos por aquí camiñando pola rúa O'Donnell. A ver se non me perdo. Penso que non, que xa estamos aí. Temos que chegar pretiño do hospital Gregorio Marañón e despois coller un pouquiño á esquerda e xa está. Pero deberamos ver nunha das bocacalles, nunha das bocarrúas destas que hai o fondo, o Wi-Fi Center. Pero bueno, de paseo por Mandril. Seguimos. Bingo. Además, si vas a hacer así, nice. Como a imaxe. Non entendín. Explícame o da imaxe. Ben. Xa estamos aquí. Bien. Vamos a ver. Vamos contar. Este é o materno, vale? Aquí é onde ingresan os neonatos e os problemas que hai cos miniños. Pois ingresanos aí. E aí, vedes esa esquiniña blanca de aí? Pois, imos para aí. Porque esa é... Esa é a casa de papel. A casa real, a de moneda e timbre real. Que pon a lo ver imitando un cartaz do dos povos. Ah, pero é que é un cartaz do dos povos, eh? É o cartaz da Lobeira, o que pasa que... Recortello de Alobeira, agrandeino e tapeille o logo do municipio, pero ser é un cartaz real de Alobeira, de Alobeira, pon Alobeira, sí, porque logo hai outros que pon lugar de Alobeira, pero ese pon Alobeira, é un cartaz real, pero pasto, xo sin fallo, eh?
Pero bueno, imos agora e vou vos contar por que non rodaron aquí a Casa de Papel. Vou volo contar, no, vou cho contar a ti, Toniño, porque eres o único que está por agora aí, que saiba eu, claro, porque os non suscritos poden se conectar, pero non conta o contador. Entón, ese edificio é a casa de moneda e timbre, vale, a de verdade. A Casa Nacional de Moneda e Timbre, que non sei eu como lles virá que os grave e os retransmita en directo, pero o caso é que isto era o que tiñan para rodar, claro. Mira de cangosto, que rúas tan estreitas, non? Vedes ali a Casa Blanquiña, aquela. É o que nos querían facer pasar, que estaba diante duns parques e dun xardín e toda a pesca, non? Pois ben, iso por aí. Pois agora imos ata o Wizzing Center. Dios, vai cabreado o cativo, eh? Ai, deixate de coñas, coa mesma. Coa mesma paranme. O caso é que está aquí ao lado do Wizzing Center. Tampouco te creas ti que debe de ser isto a chave das noces. Pero bueno, ben, aquí está a Casa Nacional de Moneda e Timbre e aí o Wizzing Center, vedelo. Bien, agora imos ver o outro lado da Casa Nacional de Moeda e Timbre, para que vexades que non ten nada que ver, que non ten nada que ver coa que sale na serie, pero nada de nada. E esa blanca de aí, bueno, de todo este edificio, pero aquilo blanco de ali, etcétera, etcétera, vale? Vedelo, non? Bien. Pois agora imos visitar a que saíu na serie, porque non é a real, obviamente. Ninguén está tan jodido a cabeza como para sacar a Casa Real de Moneda de Timbre nunha serie que vai de atracos a esa Casa Nacional de Moneda de Timbre. Entón, agora imos visitar a que utilizaron en realidade. E imolo facer cruzando por aquí, pola praza, en fronte do Wizzing Center. Vale? Amoso pola placita. A placita pequeniña, eh? Está chovendo, eh? E ao final chove, eh? Mira, pei. Chove. Menos mal que é waterproof o teléfono, senón a primeira vez que estiven aquí chamoume tela a atención esa estatua. Mirade pa aí, por favor, que ida de bola tan grande, eh? Ollo aí, eh? Ollo aí. Ten pitilín, é todo. Mirade. Ten pitilín, eh? Sí, sí, un menir en 4 postes, sí. Non tiña outra cousa mellor que facer. Ali un olivo. Bueno, o caso, nas cidades grandes, nas cidades grandes é todo grande de carazo, eh? Chove, eh? Non escoitades un... Pois é chuva, eh? Non chega a bategada, pero...
aquí permiten as o terraceo feroz, permiten o terraceo. Aquí está o corte, o corte anglosajón. Non sei, oh, este niño, dime, como se está a escoitar o meu audio? Moi mal, entra moito vento, porque igual isto é un suplicio, aguantar isto. Como eu vou camiñando tampouco. Agora entra o vento, pero oíase claro, cando falei ali entre as rúas. Ah, vale, antes sí. Ok, pois agora está entrando algo de vento porque o fai, claro. Estamos aquí na praza esta que é inmensa. Pero agora imos en busca da rúa Serrano. Pero imos ir un anaquiño pola Velázquez para atallar, para non ir tanto ao revés. E nada, xa vos digo, mirade que seguro todo aquí en Madrid. Non vedes aí un mercado, non vedes a xente entrando no mercado, sen problema ningún, Agora nos imos por aquí. Pois que non coñezades Madrid, tedes que estar flipando. Un Nacho da Lobeira orientándose así de ben por Madrid adiante. Aquí temos o metro de Goya con rima. E seguimos cara abaixo. Seguimos cara abaixo, porque esta é a rúa de Alcalá. Mírala, mírala. Vamos cruzar. Cara a rúa de Alcalá. Alo ao fondo, se non houbera obras, veríase a porta. Sí, grazas meu, grazas por pasar. Carambas. Bueno, pues contovos un pouco aos que ides pasando por aquí que estamos indo dende a Casa Nacional de Moneda e Timbre, que é a de verdade onde se fai realmente o diñeiro. Estamos indo cara a Casa de Papel, que sae na serie La Casa de Papel, que xa vos adianto que non me gusta unha merda esa serie, pero sí que é certo que as localizacións molan. Alo imos. Observen a falta absoluta de distancia de seguridade, que non é unha broma. Agora estamos baixando a rúa Goya
Aquí venden 50 unidades por 10 euros. Floristería en mascarillas, ¿eh? De todo venden aquí. Chula, ¿eh? Sí. Está chula. E nada, isto xurdiu porque me apetecía xa de estar aquí en Madrid e xa de estar facendo as voltas ao choio, o sea, as voltas do choio a pé, para non estar tanto tempo exposto pois nun vagón ou nunha estación ou cousas así, pois decidín comezar a facer estas historias, porque como aparte ainda non podo ter suscriptores nin nada e non teño as horas requeridas nin os pasos que hai que ter para ter suscriptores, pois imos dando unha voltiña por Madrid, imos pola volta, como lle chamaría isto cando acabe o streaming, imos pola volta dende o meu choio, que está cerquiña do Palacio de Correos, ata o distrito de Hortaleza. Moi boas. Hola, hola. Que tal, meu? Como vai a cousa? Ben, xa estamos en Príncipe Vergara. Como vai a cousa? Vai ben? Cago na leche, macho. Mira pa aí. Vou cambiar a cámara. Aí. Agora estamos na rúa Príncipe de Vergara. Vale? Imos seguir baixando cara a Velázquez. Cara a Velázquez porque nos cadra máis guai. E como podedes ver, sí, chove. Está a xente cos paraugas. Seguimos baixando pola rúa Goya. Dando un paseo por Madrid. Llegado a trabajar. Moi ben, tío. Jo, pois alegrome moito que andes por aquí. Xa sabes, dalle a seguir aí. Faime promoción por aí, joder, entre os teus colegas. Queredes ver a un colgao? Pois seguide a este Nacho. E nada, sí, un paseiño por Madrid. A verdad que Madrid está diferente que... Verdad, a lei aquí non está como en Galicia ahora mismo, verdad? Vamos aquí, calle de Castelló. Vou baixar así un pouquiño. Aquí temos a parada de Velázquez, de metro. E agora estamos chegando xa á rúa Velázquez. Deixamos pasar. Sí, home, sí, por desgracia. Por desgraza xa sei como funciona esta empresa, sí. Xa o sei. Pero bueno, que lle vamos facer? Hai que aguantar e punto, non? Rúa Núñez de Balboa. Pero bueno, pa que vexa a peña. Thank you.
acabo de cometer una pequeña infracción. Dios, olliño, pedazo de escaparate que había ahí. Daba miedo mirar para él. Sí, ¿no? Pues a ver, que me saquen una placiña ahí que pido encantado, Ya vi alguna foto de él diante de la academia. Voy a volver a cambiar esto. Está entretido. Doc ZX. Doc ZX. Doc C será, ¿no? Ven, esta es a Rúa Velázquez. Ven, pues por esta es por la que íbamos a seguir. Carala. No, cara. A ver. Hola, bienvenida, bienvenido, bienvide. Imos seguir caralí. Dios, infringindo as normas viais, camiñando pola rúa. O límite do risco. Non estou falando español. Realmente estou falando en galego, que é unha lingua cooficial do español no noroeste de... no noroeste de España. Mas como non temos... Sí, é que o tag pon portugués, porque non é español e non temos o galego aínda. Convídote a que vayas votar para que nos poñan o galego no Twitch. Sinto moito que chegaras por aquí pensando que estaba en Madrid en portugués, e sinto moito que o meu sotaque de galego seña tan pobre que a ti che parece español, pero non, é galego, xusto ao norte de Portugal. Sinto a desilusión, compañeiro e amigo portugués. Si, sí, nada, non pasa nada, non, non hai por que pedir perdón, home. O tema é que... Déixame cambiar a cámara. O tema é que a comunidade de Twitch en galego está medrando. Os poucos, moi pouquiño a pouco, somos moi pouca xente. E temos aberta un claim, unha solicitude a Twitch para que nos poña ti és brasileiro. Ok. Pois obrigado terte aquí. Moitas grazas, que diríamos nós, obrigado tamén é correcto no galego. O caso é que temos aberta unha reclamación a Twitch para que nos poñan o galego no Twitch. E mentres non o poñan, pois ou poñemos español ou poñemos outros. E como a sempre que poñemos portugués nos entenden mellor que cando poñemos español, porque agardo que ti me estés entendendo máis menos ben, pois é a cousa. Moi ben, home. Pois nada, contaba, vos estábamos indo dende a Casa de Moeda, a Casa Nacional de Moeda e Timbre de España, vale, que está aquí en Madrid, no centro, que non é a que saiu na serie. Estamos indo á localización real onde si rodaron, e que dase un aire, vale, que se dá un aire coa verdadeira. Entón imos visitar a localización real da Casa de Papel. E xa veredes, a ver se vos la podo amosar ben, para que vexades onde é.
e cando se poida, sí, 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 da casa da serie de pa, da, da serie da Casa de Papel, sí. Vimos de ver a Casa Nacional de Moneda, de Moeda e Timbre, a Real, a de verdade, e agora imos ao edificio onde rodaron dicindo que era a Casa de Moeda e Timbre de España sen selo. E xa ali, explícovos que é aquel edificio. Nada, seguimos pola rúa. Está unha camiñatiña boa, Saen 6 quilometriños, 6, 7 quilómetros camiñando, Non está mala cousa. Bebé de vos porque eu non podo, pero prometo na seguinte levar uns auriculares ou algo para que non entre tanto ruído de fora, porque seguramente está entrando moito. Vou poñer outro piño a rúa. Sí, por suposto. Por suposto, pregunto o que queiras. Espera que flipar a cámara. A ver, agora quedouse. Aí. Sí, dalle. A ver que vexa. Ben, a situación do COVID no meu país é peculiar, porque agora mesmo o Ministerio de Sanidade español cedeu a potestade legislativa aos gobernos autonómicos, aos gobernos das rexións. Entón, pois o goberno de Galiza goberna en Galiza, todo referente ao tema COVID. Entón, por exemplo, aquí en Madrid a lei é bastante permisiva, é bastante máis aberta que noutras áreas de España, mas, por exemplo, en Galiza os concellos están cerrados, están fechados. Entón, os concellos da Galiza, a xente dos concellos non pode sair do seu concello. Por exemplo, a miña muller, que é de San Sadurniño, pois non pode sair de San Sadurniño. O que é de Ferrol, pois non pode sair de Ferrol. O que é da Coruña, non pode sair do concello da Coruña. Sen embargo, pois aquí en Madrid, o aeroporto sigue aberto. Que é curiosísimo. Que ao parecer saiu estes días na prensa que estaba vindo xente de París, porque como en París non se podía facer determinadas cousas e aquí en Madrid as terrazas están abertas e se pode ir de bares, pois estaban voando a Madrid para tomar uns viñolos. Estaban voando a Madrid para tomar uns viños e volvían para París. Quedábanse unha noite aquí en Madrid e volvían para París. Curioso, non si? Estamos chegando xa, É unha camiñata boa esta, está dela facendo comigo. Vos, os que estades aí, estades a sudar? Ou son eu só o que está sudando?
con este plástico. Bueno, íbamos llegando. Sentídevos libres de irme facendo as preguntas que vos peten, eh? Que outra cousa que facer non teño. Vou aproveitar que hai caravana e xa me quito unha de diante. Seguimos. Seguimos pola rúa Velázquez, que vai entre a rúa Serrano, que está para lá, e a rúa Príncipe Vergara, que está cara lá. Son as tres grandes que van de sur a norte de Madrid. Por esta beira, por este lado do Paseo da Castellana, que é a arteria principal que cruza Madrid de norte a sur. Porque por outro lado, cara lá, está Serrano e o Paseo da Castellana. E despois xa está, pois, o que lle chaman a Almendra Central, a Améndoa Central de Madrid, que é a zona bella de Madrid, vale? O barrio antigo, onde está a Praza Maior, a Cava Baixa, a Cava Alta e todas esas cousas. Ai, vaya camiñata que me estou pegando. Bueno, isto está resultando aburrido, pero conto vos, mentras tanto, que nos vindeiros días tamén haberá streamings non camiñando, vale? Dende a miña habitación, contándovos cousas. Mañá contareivos, facendo unha alusión a canción de Diplomáticos de Monte Aldo, "Funha parga a guitiriz e máis cos peito, hoxe fun o mundo enteiro". Pois ireivos falando cada día que conectemos, pois, dun lugar que me chamou a atención, dos que visitei, porque levo visitado uns poucos. Entón, pasamos xa das 100 cidades visitadas e dos 80 países vistos, pois haberá que falar deles, non? Mirad, ali ao fondo estamos na rúa Diego de León. Aquí lo dali ao fondo é a embaixada de Estados Unidos. E nos imos cara aló. Ah, que edificio cookie temos aí, eh? Edificio chulo. Bueno, dicíavos que faremos directos esta semana, o luns, o martes, o mércores e o xoves. Cada día falaremos dunha cousa. Hoxe tocou visitar cousas de Madrid, outro día visitaremos outra cousa. Vale, o mellor imos un día destes, monto a GoPro na bici e imos ata o Wanda, se non chove. Vedes o Wanda Metropolitano, vale? Como chegar dentro do centro ali. E direi no. E mañá falareivos do primeiro sitio que visitei cando tiña 10 anos, vale? Que é unha pasada, seguramente evolucionou moito, porque teño 43, pero hai 33 anos, hai 33 anos que estiven ali, e contareivos un pouco dese sitio, do que me pareceu, do que vivín ali,
vale, con tan só 10 aniños, o pouco que puiden ver daquela. Pasado mañá explicareivos algunhas curiosidades que me atopei preparando cousas para o Twitch, vale, porque coido que non todo o mundo nace aprendido e pois, oi, pois o pouquiño que vai aprendendo vou volver contando os mércores. E o xoves, a ver se dou feito, se dou amañado para compartir unha pantalla, para compartir pantalla e facer unha sorte de amago de lista das 50 do Twitch. Xa que temos as 50 do YouTube, haberá que facer as 50 do Twitch en galego. Entón, pois, a ver como sae iso. A ver que tal. E nada máis, ese é o avance que temos. Témolo aí no calendario, na páxina. Podelo consultar. Tentarei no posible ser fiel aos horarios. O xoves non vou transmitir ás 10 da mañá, ás 10 da noite. Vale, ou ás 9 e media. Creo que puxen de 9 e media a 10 e media, unha cousa así. Pero bueno, será de 9 e media da noite a 10 e media da noite. E nada máis. Eso era o avanciño que tiñamos por aí. E seguimos camiñando pola rúa Velázquez en dirección ao noso destino final, a Casa de Papel. Uf, co día que está estas rodas, co día que está esas rodas, están pedindo hostia, eh. Nada, xa vamos preto da oriña, eh? E temos un espectador. Bueno, pois moi ben. Pois agraciado o espectador que está, porque él, e só él, vai coñecer en directo a ubicación exacta da Casa de Papel. A serie, a verdade, que a min non me molou moito, eh? Xa vos lo digo. Repítome. Pero é que non me gusta determinadas cousas que saen nesa serie. A min, persoalmente, pareceme ciencia ficción. Pero bueno, se queredes, conto vos cousas que a min me parece ciencia ficción. Se non tedes curiosidade, pois non vos las conto. Xa estamos case no sitio. Imos ir un pouquiño máis por aquí. Estamos en calle María de Molina. Rúa María Molina. Imos, no, non imos. Iba a cruzar, pero non, mellor non cruzo. Hai que ver, que cara ten aí. O cacho de sabe Dios que. E agora vais a poñer en verde pa nós. Alo imos. Imos caralo. Vamos cambiar a cámara. Imos seguir outro naquiño por aquí. E xa, eu xa podo case ver onde está o edificio. Me da igual. Calle Velázquez, aí diante temos o cruce da calle Velázquez con López de Hoyos. López de Hoyos ven xusto de do cruce con Baixada de Francia. Pero nós non imos aquí. Imos unha máis pala. Mira onde están as oficinas de Navantia. Vedelas. As oficinas de Navantia en Madrid. Aí están. Na rúa Velázquez. E agora nada. Só queda un anaquiño de nada. Ao final en menos de hora e media, eh? Puxen hora e media de transmisión. En menos de hora e media imos chegar aquí.
está López de Hoyos, que nos íbamos por aquí. Esa es la Embajada de Francia, ese edificio de ahí, es todo este cerrado. Por aquí también anda, pero por lo otro lado de Serrano, la Embajada de Japón. Están en zona mala las embajadas, ¿verdad? Y en aquella rúa ya nos metemos nos a la izquierda. En aquella rúa de allí ya íbamos a la izquierda. Seguimos caminando por la rúa Velázquez. Cara a localización donde rodaron o fake, a Casa de Papel fake. Ahora cogemos a calle de Oquendo. Para rematar, o noso periplo na rúa Serrano, que é onde podemos atopar a localización real da grabación da serie, polo menos os exteriores. Os interiores fixéronos nun estudio de Torrelodones, recrearon todo o interior da do que eles quixeron poñer, que non é real. Xa vos digo que se visitades a Casa Nacional de Moeda e Timbre aquí en Madrid, non ten nada que ver cos interiores que vistes na serie. Pero o exterior, e xa vou sin aire, o exterior sí que é o que vos vou amosar agora. Que mesmo hai, bueno, había, agora co tema do COVID creo que non, pero había varias axencias que ofrecían aquí en Madrid o tour La Casa de Papel, con mesmo unha escape room ao final. Ímosalo, que estamos xa, estamos no sitio. Vou vos amosar a localización real onde se gravou o tema este. Que non é outro sitio que
o CSIC, que coido que é o número 117, se non me equivoco, da Rúa Serrano. E agora imos cruzar e vou volo amosar a quen este vendo isto, porque agora mesmo non sei quen está e quen non está, pero ides ver ali ao fondo a verdadeira Casa de Papel. Biche de lá, esa é onde rodaron os exteriores. Onde rodaron os exteriores, aí detrás. A ver se dende outra entrada se pode ver mellor, porque hai unha entrada aquí sen vallas nin nada, que o mellor se pode ver mellor. Prohibido tomar fotografías, pois o mellor non se pode ver. Pero bueno. Cento da Zasete, sí señor. Sí. Bueno, é o que vos podo amosar sen inxir a lei, pero que saibades que aquí na Rúa Serrano, no número 117, tedes o edificio interior do CSIC. Non sei se se pode visitar, non se poden sacar fotos, pero si se pode ver dende fora, porque hai unha valla, nada máis, non está, non hai un muro ni nada, e pódese ver. Nada máis, finalizamos esta rutiña de unha hora, dous minutos, non está mal, para ver as dúas Casas de Papel. A real, que xa vistes que non ten nada do outro mundo, pero sí que é certo que é moi parecida a do CSIC, que é a fake. Nada, rapazas e rapaces, dadelle o botón de seguir, seguir a Canle, que me fai moi feliz e me anima a ir mellorando estas cousas, aínda que esta non foi moi alá, pero ir mellorando isto de ir falando en galego pola capital de España co móvil na má. E nada máis, vémonos noutra e apertas. Mira, o terraceo feroz.